Vale, é enxeñeiro superior de telecomunicacións pola Escola Técnica Superior da Universidade de Vigo e posee un máster en especialización en tecnoloxías da información e comunicacións en redes móviles pola mesma universidade. En 2009 xa se integra no Instituto Tecnolóxico de Galicia, donde é responsable actualmente de investigación e de desenvolvemento na división de sensórica e sistemas aéreos non tripulados. Desempeña tamén funcións de xestor de proxectos. Participou en máis de 15 proxectos de investigación a nivel estatal e europeo en calidade de director de proxecto e experto en ámbito da integración de sensores nos sistemas embebidos e das comunicacións inalámbricas. Ten unha extensa experiencia en proxectos do ámbito agroalimentario e forestais dos que nos falará hoxe. Moitas gracias por vir cedo a palabra. Vale, pois nada, moitas gracias, Mercedes, por invitarme e moitas gracias pola presentación. Precisamente iba a comezar por eso, por presentarme, ainda que, bueno, a verdade que Mercedes xa o resumiu moi ben. Só quero destacar unha cousa do meu currículo, é que, como vedes, non teño ninguna formación en ámbito agroforestal, vale? A miña formación, como explicou Mercedes, está moi centrada en temas técnicos, en telecomunicacións. Pero sí que é certo que teño experiencia nos anos que levo de investigador no instituto, teño bastante experiencia traballando en proxectos do sector agroforestal, que teño alguna publicación tamén relacionada co sector, como a publicación de redes de sensores inalámbricos aplicados á agricultura de precisión en ámbito de minifundio. Fora do meu currículum sempre me gusta decir que eu son dun concello rural, que son de Abegondo, que sempre, bueno, que me criei moi ligado ao campo, á agricultura e á gandería e tamén a miña familia á primeira transformación forestal. Eso foi algo que sempre marcou a miña carreira e por eso sempre me gustou ser tractor de proxectos relacionados con este ámbito tan importante para Galicia. Como vos decía, eu son investigador do Instituto Tecnolóxico de Galicia, Centro Tecnolóxico Nacional. Somos unha fundación privada sen ánimo de lucro que está ubicada na Coruña. E o noso patronato está formado polas 3 universidades galegas, 6 colexios profesionais, a Confederación de Empresarios de Galicia e a propia Xunta. Levamos máis de 30 anos mellorando a competitividade de empresas e profesionais nas áreas que vedes aí: sensórica, enerxía, a industria, a auga, os drons e a construcción sostible. Volvo a destacar tamén que pese esa experiencia que teño eu co centro tamén no ámbito agroalimentario, tampouco é unha das nosas líneas de experiencia. Esas líneas de recoñecemento que somos nos que nos recoñece como expertos, pois son principalmente estas 4 que vedes aí. As 3 primeiras están vinculadas a unha iniciativa do CEDETI que é a Rede Cervera. A Rede Cervera é unha iniciativa de fai poucos anos, relativamente reciente, na que o Ministerio pretendía recoñecer ou premiar unhas liñas de excelencia que se definiron de interese para o país. Nese sentido, o centro obtuvo 3 iniciativas foron beneficiadas desta convocatoria. A primeira é a Estrategia Nacional de Mobilidade Aérea Autónoma Urbana, na que lideramos a iniciativa IMOB 3D. Tamén desenvolvemos a Estrategia Nacional de Transición Enerxética, que a iniciativa ISGRI Plus. Desenvolvemos a Estrategia Nacional de Inteligencia Artificial, que a iniciativa CELIA. Sí que é algo máis fora deste ámbito, pero que tamén é moi importante dentro das nosas áreas de expertise, é que lideramos España na sostenibilidade urbana e na sostenibilidade da construción. Esta é unha das liñas máis antigas do Instituto e actualmente xestionamos dous selos de certificación neste sector. O máis importante quizás é BREEAM, que é un selo internacional de construción sostible, o cal nos xestionamos a nivel nacional. Somos a entidade que emite as certificacións en España. Aí vedes un breve apunte tamén de líneas de traballo, como a Industria 4.0, Internet das Cousas, a sensórica, os drones, a inteligencia artificial e a enerxía digital. Como decía, non somos un centro de especialidade ou especializado no sector agroforestal, pero
sí que é verdade que temos presencia, de que levamos moitos anos aplicando a tecnoloxía que desenvolvemos da man de investigadores deste ámbito, e que ademais participamos en foros de interés, como por exemplo somos socio do Clúster Agroalimentario de Galicia, de Clusaga, somos centro de competencia do Hub para a Transformación Digital da Industria Digital, do cal forma parte Clusaga e moitas empresas de primeira transformación ou empresas agroalimentarias. Pertencemos á Red Rural Nacional e a nivel europeo somos socios da plataforma Smart Sensors for Agri-Food. Gústame tamén sempre destacar, xa dixen que somos un centro privado, unha das principais diferencias que temos tanto cos universidades como cos centros públicos é o noso ámbito de aplicación. Nós non traballamos en terreles baixos, é dicir, non traballamos en investigación básica, traballamos en aplicada en desenvolvemento tecnolóxico, sempre tratando de chegar aos terreles máis altos no noso desenvolvemento tecnolóxico para despois que sexa sinxela a súa transferencia á industria. Proba desto, na parte dos drones, é todo o traballo que levamos a cabo en experimentación, tanto a nivel nacional como internacional. E aí, sempre nos gusta destacar, e máis hoxe que estou en Lugo, o noso centro de probas de drones experimental que se chama Áncora, está situado na Mariña Lucense, no concello de Cervo. Por resumir as nosas liñas de traballo en drones, e tamén vanos vir ben para o que vamos falar despois, de cales son hacia onde vai o sector e tamén como está ligado ca evolución tecnolóxica, pois vou falar destas 4 liñas. Por un lado, automatización, é dicir, buscamos que os drones cada vez sexan capaces de facer maior número de operacións sin intervención humana, é dicir, automatización e robótica, navegación e aterrizaxe de precisión, xestión da propia enerxía das baterías, software avanzado, simulación mecánica e térmica. Traballamos tamén en intelixencia, lóxicamente se queremos que os drones sexan capaces de facer operacións de forma autónoma, a inteligencia artificial xoga un papel fundamental, e aí traballamos en técnicas como machine learning, a realidade aumentada, a realidade virtual, sistemas predictivos, detección de patróns, algoritmia para a predicción de visión, e procesado de sinal, bots intelixentes e algoritmos cuánticos. Por outro lado, tamén moi ligado con como vai evolucionando a regulación, traballamos na xestión do tráfico aéreo dos drones. Como realizar esta xestión de forma compartida ca aviación tradicional. A aviación dos drones, que se denomina a UTM, a ATM e a aviación tripulada. Esa xestión de tráfico conxunto en Europa denomínase U-Space. Levamos anos traballando na contribución do marco regulatorio da estandarización a nivel europeo, con entidades como a Axencia Europea, EASA, ou Eurocontrol, e a nivel nacional con o Ministerio de Fomento e as entidades que dependen del, como é a Dirección Xeral de Aviación Civil ou a Axencia Española de Seguridade Aérea. Traballamos ademais con Enaire, que é a empresa privada que xestiona o espacio aéreo en España, na definición destas novas regulacións e como implementar o futuro U-Space, e tamén traballamos nos grandes demostradores que permiten, como facemos os cousas europeos, non? En Estados Unidos van un pouco máis rápido nesta parte da legislación, nós somos máis cautos e preferimos facer demostracións para ir demostrando a ciudadanía e xenerando evidencias de que esta tecnoloxía está lista para implantarse, de que teñamos moitos drones volando de forma autónoma sobre unha cidade como Lugo, pois que sería viable, ou que en poucos anos pode ser viable. Nese sentido, destacamos o proxecto Amulet, un proxecto demostrador financiado pola Comisión, centrado en mobilidade aérea urbana, que está en execución este ano, finaliza o próximo, onde levaremos a cabo as demostracións. Neste caso son demostracións en 3 países distintos, no Reino Unido, nos Países Baixos e en España. Por sorte, coordinamos nós as probas nacionais, vamos a facer en Santiago o próximo verán, en setembro, donde voaremos na proximidade do aeroporto de Santiago tanto a aviación tradicional, como poden ser helicópteros, como drones, como os que estamos máis habituados a ver, ou o máis chamativo e o que chama máis atención deste proxecto, tamén empregaremos taxis aéreos. Así que estáis invitados todos a Santiago en setembro do ano que ven.
Nesta liña desenvolvemos tamén os servicios que permitirán que esta xestión sexa posible, vale? É dicir, a estes servicios digitais que permitan proporcionar os servicios en USpace. A Comisión Europea ten un roadmap de desenvolvemento desta tecnoloxía que comenzou xa o ano pasado hasta o 2035, onde vai ir implementando estes servicios hasta que a xestión do espacio aéreo sexa compartida e de forma totalmente digitalizada. Nos traballamos en servicios, aí listamos algún deles, como servicios de información aeronáutica, tracking de voo, resolución de conflictos en voo, simulación de tráfico para drones. E por último, os sistemas embebidos, diseño microelectrónico hardware. Está dentro da miña división, na división de sensores e drones, é a liña máis antiga, a que empezamos a traballar en sistemas de monitorización e control. Como vos decía, desenvolvemos sistemas de microelectrónica, hardware, firmware de control, interfaces de integración de sensores, interfaces de comunicación remotas en tempo real, sistemas interoperables, etc. Bueno, vou pasar xa á normativa, donde, bueno, tampouco quero dar unha información moi aburrida. A verdade que a normativa é bastante reciente, a normativa de drones, son pouquiños anos, con 3 pasos moi importantes. E antes de comenzar, simplemente 3 diapositivas con conceptos básicos, vale? Para que podades entender un pouco a complexidade deste tipo de sistemas. Por un lado, estas siglas, VLOS e VVLOS. Isto está orientado a definir o tipo de operación que vamos a realizar. VLOS son as siglas de Visual Line of Sight, o que coñecemos como dentro do alcance de vista do piloto, vale? É dicir, unha operación que se desenvolve cun dron, dentro do alcance da vista do propio piloto, é dicir, que a súa vista non perde o contacto co propio dron, vale? Estableces unhos límites no cal o alcance é a 500 metros ao redor do propio piloto e a unha altura máxima de 120 metros. VVLOS son as siglas de Beyond Visual Line of Sight, que quere dicir máis alá da propia visión do piloto, non? É dicir, son operacións nas que o piloto non ten contacto directo co dron, e a comunicación neste sentido con ele realízase mediante os sistemas propios da telemetría do dron. Lóxicamente son operacións máis complexas, bueno, é necesario ter sistemas que permitan ao piloto detectar ou evitar outros usuarios, non? Son sistemas que deben estar aprobados e permitidos pola propia EASA. Por outro lado, a ubicación da operación que queramos levar a cabo. Como vos decía antes, Enaire é a entidade que xestiona o espacio aéreo en España. Aí tedes na página web de Enaire, drones.enaire.es, podedes acceder a un mapa das zonas de voo permitido. Aquí tedes o mapa de Galicia. Eses polígonos que vedes marcados sobre o mapa son zonas de tráfico controlado, que se denominan CTR. Son espacios aéreos que están asignados a aeroportos, a aeródromos, a heliportos ou actividades ou zonas militares ou espacios naturais protegidos, vale? Digamos, son zonas no que o voo está regulado segundo a normativa de AESA. Para voar ali é necesario coordinación coa entidade que o xestiona, non? Por poñer un exemplo, aí vedes onde está Lugo, e un poquinho hacia o norte temos aí algo definido, que é o aeródromo de Rozas. Se queremos voar sobre esa zona, necesitaríamos primeiro coordinación, solicitar permiso a esa, e despois coordinación ca torre de control de Rozas. E por último, o tipo de dron que vamos a usar, non? É dicir, falemos de que operación, en donde e que dron. Vale, desde un dron máis sinxelo, non? Dos drons de menor peso, que utilízase típicamente para captar información, fotografías, vídeo ou outro tipo de cámaras. Drons de máis tamaño que ademais poidan transportar ou aplicar algún tipo de material, ou taxis, non? Como o exemplo que vedes aquí, que ademais é un dos taxis que imos empregar na nosa demostración do próximo verán en Santiago. Lóxicamente, unha plataforma ou outra condiciona moito a operación que vamos a realizar. Vale, contovos agora a normativa. Como vos decía, é relativamente recente, de feito vedes a primeira lei a que vou facer referencia de 2014, e son 3 pasos importantes, vale? 2014, primeiro dito, 2017, 2020 estaba previsto, ainda que finalmente foi neste ano no 21 a normativa europea.
retrocedemos daquela hasta 2014, por ver un poquinho como estaba o sector, pois neses 2 anos hacia atrás, de 2012 ao 14, o sector dos drones estaba nun momento de auxe moi importante. Vale? É dicir, ademais, estábamos en plena crise ou comenzando a sair dela, a tecnoloxía en canto a plataformas de drones evolucionou moi rápido e permitiu que xurdisen moitas empresas de nova creación que comenzaron a dar servicios con drones. Vale? É dicir, a verdade é que empezou a crecer moi rápido, tanto que a Axencia Estatal de Seguridade Aérea decidiu frenar. Vale? Puxo o freno de mano e frenou en seco. Por que? Pois porque non había regulación. Non había ninguna regulación que indicase como traballar cos drones. Entonces, pois non sei se acertado ou se foi un erro. Se miramos do punto de vista económico, seguro que foi un erro. Desde o punto de vista de seguridade, pois seguramente foi acertado, non? Porque xa se empezaban a ver algunhas animaladas de xente voando cerca de aeroportos para gravar como aterrizaba, como despegaba un avión. Pois decidiron prohibir, máis que prohibir, recordar que esas accións non estaban reguladas, polo tanto estaban prohibidas, non que eran fines comerciales e profesionais. Sí que é verdade que o aeromodelismo había moitos anos que existía, pero bueno, estaba limitado a certos clubes de aeromodelismo e non o impacto que estaba tendo nese momento. Vale? Con esa declaración, vale, de principios de 2014, a industria de drones quedou totalmente parada durante uns meses e a espera de que se publicara unha normativa que incluíse a este tipo de aeronaves. Por sorte non tardaron moito. Vale? En outubro dese mesmo ano publicouse a lei 18/2014 do 15 de outubro, onde se aprobaron medidas urxentes para o crecemento e a competitividade e a eficiencia do sector dos drones. Vale? Foi unha lei de carácter transitorio, vale? Que pretendeu nese momento foi sacar unha normativa rápida que contemplase certas operacións seguras e que permitise ao sector seguir evolucionando. Neste sentido, o máis importante foi as modificacións que se fixeron sobre a lei en materia de dereito aeronáutico, como vedes, unha lei de 1960, no que o primeiro que se fixo foi incorporar o término de aeronave pilotada remotamente, RPA, na definición das aeronaves que contemplaba esa lei, despois relacionada cas actividades que contemplaba esa lei. Vale? Como vos decía, non se permitiron moitas cousas nesa lei, pero sí que serviu para crear as bases para poder empezar a desenvolver a industria española. Gracias a esta lei, pois as empresas xa tiñan os procedementos, por exemplo, para poder registrarse como operadores aéreos. Empezaron a crear esas estruturas legais para, desde a formación de pilotos, por exemplo, que antes non existía, a creación de escolas, os sistemas de coordinación para poder voar cerca de aeroportos. Foi un período de aprendizaxe para as dúas partes, vale? Tanto para o sector como tamén para a propia AESA. É significativo que nese período máis de 2.000 empresas rexistráronse como operadores en España. Pouco máis de 2 anos, casi 3, de traballo, e o Ministerio de Fomento aprobou no 2017 o Real Decreto 1036. Este Real Decreto regulou a utilización civil de aeronaves pilotadas por control remoto. Vale? Prácticamente foi máis coincidencia nese momento, publicábase xa o acordo a nivel europeo para crear unha normativa europea única, xa prevista para o 20, vale? Decir, por eso era outra lei con carácter transitorio, pero que xa a verdade que xa permitía facer algo máis. Non é que abrirse moito a man nesta lei, pero sí que xa era posible voar en escenarios nos que antes estaba totalmente prohibido, vale? Como eran cerca de aeroportos, CTRs e demais. Aquí xa se contemplaba. A verdade é que obter os primeiros permisos foi moi complexo. De feito, nós, dentro do Instituto, participamos. O primeiro en Galicia, seguro, penso que foi o primeiro a nivel nacional, que foi un voo que se realizou cerca de Santiago, na proximidade na cabeceira norte do aeroporto de Santiago, moi cerquiña desa cabeceira. Estábamos, por suposto, dentro da área de afección e tuvimos que xestionar os permisos e voar en coordinación co aeroporto. Era complexo, non sei se foi no 18, non recordo exactamente o ano, pero era complexo nese momento. A día de hoxe é moito máis habitual poder obter permisos para poder voar nese tipo de condicións. Foi outra vez un período de aprendizaxe, non? Abriuse a man aos operadores
empezamos a definir estes novos procedementos que serviron tamén para ir definindo ou ir evolucionando esta normativa hacia a europea. Para o ano 2020 estaba previsto a entrada en vigor da normativa, eu penso que era sobre mediados de ano, que a pandemia retrasouse e entrou en vigor o 1 de xaneiro deste ano. Unha normativa comunitaria que aplica a todos os estados. Aplica ás aeronaves non tripuladas, autónomas ou remotamente pilotadas. Vale, xa unha palabra importante que aparece no propio texto é eso, autónomas. Xa se contemplan aeronaves autónomas. Non aplica ás aeronaves, personal ou organizacións que leven a cabo actividades ou servicios militares de aduanas, policía, búsqueda e salvamento, loita contra incendios, control fronterizo, vigilancia costeira ou similares. Vale, é dicir, todo o que son forzas de seguridade do Estado, exército ou emerxencias, pode ser aquí a Xega, quedan fora desta regulación. A regulación divide as operacións en tres. A categoría aberta, que son operacións de moi baixo risco e que se poden facer de unha forma moi sinxela, non requiren ningún tipo de autorización. Categoría específica, onde xa temos algún risco maior, é necesario realizar un estudio de seguridade aeronáutica e, por suposto, ter autorización para realizarla. E xa unha categoría certificada, onde o risco é moi alto, o operador ten que estar certificado, o dron ten que estar certificado, o piloto ten que ter unha licencia especial. Aquí, xa vedes imaxes, son drones de moita envergadura, taxis, etc. Contovos agora moi por encima en que hai en cada unha destas categorías. Na primeira, encaixan, penso que a maioría das operacións que estamos habituados a ver son drones de menos de 25 kilos, son operacións VLOS, recordo que son as que están a liña de vista, a menos de 500 metros do piloto, e a unha altura máxima de 120. Que non se pode hacer, que se prohíbe nesta categoría? Sobrevoar sobre reunións de persoas, é dicir, sobre moitas persoas. Transportar mercancías peligrosas ou arroxar materiais. Tamén se prohíben as operacións autónomas. Na categoría específica entrarían drones de máis de 25 kilos, xa estarían aquí. En entorno urbano, se están por riba de 4, tamén entrarían nesta. Se realizas unha operación máis alá de liña de vista, estaría tamén como específica. Se supera 120 metros, de igual modo sería unha específica. Se quere sobrevoar sobre aglomeracións, o mismo, específica, require todos os permisos. De igual modo aquí xa se contemplan tamén as operacións autónomas. E por último, a certificada. Esta está orientada, como vedes, a drones de gran envergadura. Cando sobrevoan concentracións de persoas cun dron de máis de 3 metros de envergadura, se transporta as persoas, se transporta as mercancías peligrosas, etc. Bueno, xa levo unha parte importante falando eu. Na seguinte mitade da miña exposición introduzo algún vídeo máis. Este en concreto é un vídeo desenvolto para explicar a categoría aberta. Está máis orientada casi ao público amateur que o profesional, ainda que, recolle gran parte das operacións. Hey, so you're my new pilot. Wow, unbelievable. Before we can hit the skies, you've got some stuff to do. You need to register online, complete the training, and pass the test. Wow, that was easy. You're not just a pretty face. Good that you check beforehand where we can and cannot fly. Sorry. Even a smart guy like you knows better. Read the manual. You want to fly me or not? Ouch, Paul. Are you serious? Keep me in sight, always. You don't want to lose me. Are you nuts? Don't fly me higher than 120 meters. And not too close to other objects, to airports, or over groups of people. Okay, I understand. Oh, cool. A pool party.
can't take photos or videos of people without their permission. Flying a drone is really fun and not so complicated if you follow some rules. Register yourself, check where you can fly, keep the drone in sight, and do not fly above 120 meters or close to obstacles in airports. And do not invade privacy. Then, you're a really good pilot. Bueno, o vídeo de Paul non tiña tanta gracia. Escoitaseme? Sí, non tiña tanta gracia sin sonido. Sobre todo os seguintes que vos quero poñer, sí que interesaba que tuvese sonido. Bueno, como vedes, é un vídeo moi sinxelo, non, que recolle pois como que operacións se poden como levalas a cabo dentro da categoría aberta, inda que vedes que é un vídeo moi orientado ao público generalista, porque suele ser precisamente son os máis imprudentes. Baixo esas reglas podense facer moitas operacións, vale? Ben, agora paso a parte máis práctica despois da normativa, que sempre é a parte máis aburrida, paso a parte máis práctica de casos de éxito. Vou vos poñer primeiro un caso de éxito pois de Telefónica, centrado en teledetección, en viticultura. É un caso de éxito que, bueno, ao día de hoxe entendo que ainda se pode considerar como innovación, pero que realmente xa non digamos, é tecnoloxía que xa está en mercado, é dicir, que calquera empresa do sector agroforestal pode solicitar os servicios a un operador de drones para que lle faga captura de teledetección. Gústame unha das palabras que utilizan aí, que os drones permitiron democratizar a teledetección, que é unha tecnoloxía que hai anos que está disponible. Escoitaseme, non? Encendido teño. Sí, bueno, non sei, se me escoitades ben, continuo, trato agora. Pois, como decía, é un dos casos máis habituais, e que realmente xa está disponible, non? Para que as empresas do sector agroforestal sexan capaces de contratar este servicio e de usar datos de teledetección. Vale. Vou poñer outro vídeo, espero que se escoite. Vale, non te vayas moi lonxe. No, porque... Tes que cambiar cando... No, non te preocupes. Vale, pois deixemos con él. Nuestras familias llevan trabajando en estas viñas varias generaciones. Nuestros abuelos, nuestros padres, siempre miraban al cielo buscando respuestas. Hoy seguimos mirando al cielo en busca de esas respuestas. La verdad es que nunca me imaginé que un día tendríamos drones sobrevolando estos viñedos y ayudándonos en nuestro trabajo. Bodegas Emilio Moro, a pesar de ser una bodega tradicional con más de 120 años de historia, la innovación forma parte de su filosofía. Buena muestra de ello es los acuerdos que hemos tenido con Telefónica, buscando esas sinergias para la implantación de las nuevas tecnologías alrededor del viñedo y alrededor de la bodega. Nos dimos cuenta que las posibilidades que había técnicas y de conocimiento utilizando los drones, hablamos con Telefónica y comprobamos, después de hablar con ellos, que el poner en marcha este sistema nos da una información absoluta del viñedo. La tecnología drone nos ha cambiado notablemente, de tener que estar pisando los viñedos día tras día, de sol a sol, pateando, verificando, viendo cómo se comportan las cepas, a en un pase, en un vuelo de cuestión de minutos, tener la información en un tiempo muy pequeño. En EMAF empezamos a trabajar con Telefónica ya hace algunos años, sobre todo con la idea de aunar dos tecnologías disruptivas que tienen que ver con el IoT, cómo sensorizar distintos aspectos en distintos ámbitos de negocio, con la tecnología drone, que también es muy
transversal a distintos campos de actuación. Las cámaras multiespectrales que nosotros embarcamos en los drones antiguamente tenían un tamaño muy grande y ahora son del tamaño de un teléfono móvil. El dron lo que hace es embarcar estos sensores en una plataforma aérea no tripulada, con lo cual es low cost, y en ese sentido pues estamos llegando a miles de agricultores. Hemos democratizado una tecnología que es antigua, que es la teledetección, que se ha hecho tradicionalmente pues, con medios aéreos tripulados. El vuelo del dron se hace muy sencillo. El cliente nos dice la parcela que quiere volar y nosotros, a través de un programa, metemos las coordenadas de esa parcela, delimitamos el perímetro a volar y seguidamente se lo introducimos al dron. Aquí tenemos el multirotor que estamos utilizando actualmente. Va equipado con 6 motores, por eso se le llama hexarotor. La parte más importante del dron, bueno, parte de controladoras, paracaídas de emergencia, antena GPS. Lo que a nosotros realmente nos interesa es la cámara. Esta es la cámara multiespectral. Analiza el espectro de 5 bandas y es capaz de ver lo que el ojo no ve. Digamos que es como una radiografía que te puede hacer un médico para ver el estado del cultivo en este caso. Toda la información es capturada mediante la cámara, procesada en el departamento de procesado y luego entregada en modo internet, ¿no? A través del aplicativo móvil. El agricultor puede tomar o dirigir todos los tipos de decisiones agronómicas que tenga que tomar a lo largo del ciclo de cultivo, mucho más dirigido. Nosotros lo que vamos a ver es dónde tiene que podar más o menos, dónde tiene que abonar más o menos, regar si tiene la capacidad de hacerlo y conocer sus fincas de una manera pues mucho más precisa, mucho más en profundidad. Es un plus para él en todos aspectos, no solamente en su día a día, en su esfuerzo, sino también en su bienestar, ¿no? Yo me acuerdo cuando era un niño y cuando iba a ayudar a mi padre con un arado que tenemos ahí a la puerta, y esa era la tecnología más puntera que teníamos, y hoy en día pues cultivamos nuestros viñedos a la carta en función de las necesidades que tenga cada viñedo. El Internet de las cosas es algo que está revolucionando todo, también el mundo de la viticultura. La tecnología de los drones va a ser positiva 100% para el campo, sobre todo para el mundo del viñedo. La producción se ve mejorada cuantitativamente y cualitativamente de una manera clara. Nuestros antepasados también aplicaban la innovación, y la innovación de nuestros antepasados es nuestra tradición, y lo mismo les va a pasar a las siguientes generaciones. Esa innovación que estamos aplicando ahora nosotros va a ser su tradición. Bueno, a mí este vídeo gustame moito, a verdade é que simplifica moi ben pois, como evolucionou os proxectos dos drones nos últimos anos, e como unha tecnoloxía que xa está moi madura, e como se pode implantar en empresas ou en productores agrarios. En Galicia tamén está usando, vale? Ainda que collimos porque o vídeo gustaba, collí un exemplo de fora de Galicia. En Galicia hai empresas que xa levan moitos anos, polo menos en viticultura, sei, no? Que hai bodegas que fai moitos anos que utilizan esta información, é dicir, que en momentos clave da produción, como pode ser no envero, capturan datos multiespectrais para calcular índices que permiten actuar e correxir como vai a produción, e tamén antes da vendimia capturan esta información para poder facer unha vendimia selectiva. Vale? Isto é o que lles permitía, ou a principal ventaxa, insisto en que eu non son experto nesta parte, pero a principal ventaxa que me transmitían as bodegas naqueles momentos que obtiñan con isto, poder facer esa vendimia selectiva, era reducir o uso de químicos a hora de elaborar os seus produtos. Vai decir, se coñecían xa cal era a uva que tiña maior maduración, maior acidez, e clasificaban así, antes de entrar na bodega, conseguían facer viños á carta. Vale. Pois vou vos contar agora sí que 2 casos de éxito concretos que fixemos dentro do Instituto, e o que quero destacar neles é
Son as tecnoloxías que desenvolvemos, veredes que están relacionadas con como foi evolucionando a normativa. Son proxectos que fai uns anos non serían viables a nivel normativo, poder leválos a cabo, ou poder leválos ao mercado, mellor dito. Pero, bueno, sempre eu penso que os centros temos que traballar nesa fronteira, non sei máis que xa traballábamos na definición de regulación, pois traballamos en liñas orientado ás futuras operacións que esperábamos. Un destes proxectos é un proxecto de inventario forestal, un proxecto financiado pola Axencia Galega de Innovación, pola convocatoria Conecta PEME, o proxecto Xestar, un proxecto de ordenación e xestión forestal sostible mediante teledetección remota, un proxecto liderado por 4 empresas galegas. Aeromedia, que é un operador de drons, un operador de referencia a nivel nacional, e, por suposto, tamén aquí de referencia en galega, Validea, tamén empresa de referencia de desenvolvemento software, Cerna, enxeñería forestal de aquí, da cidade de Lugo, e Greenalia, xa unha empresa moi grande, destinada, que traballa en diferentes sectores, como é a produción fotovoltaica, e tamén ten unha rama forestal destinada á explotación e xestión forestal. Nese proxecto, ademais, traballamos 2 organismos de investigación, que foron a Universidade de Santiago, en concreto a Politécnica de aquí de Lugo, a Unidade de Xestión Forestal, e nós, dentro do Instituto, aportando o noso coñecemento en drons e en inteligencia artificial. Para explicarvos tamén moi brevemente como foi este proxecto, teño un reportaxe da Televisión de Galicia que seguro que explican mellor que a mí. Galicia supera as 260.000 hectáreas de superficie forestal ordenada, das que obtén anualmente preto de 10 millóns de metros cúbicos de madeira. Optimizar a xestión deste recurso é o obxectivo do proxecto Xestal, unha solución tecnolóxica de información xeográfica a través dun dron que saiu adiante grazas á colaboración entre varias empresas e institucións. Hemos desarrollado un avión de despegue y aterrizaje vertical con el que tomamos datos moi precisos para el inventario de masas forestales. É un mix entre o funcionamento dun helicóptero en canto a despegue e aterrizaxe, pero despois no aire permite voar como un avión. O que unha persoa lle leva un día de traballo completo, o dron é capaz de estimalo en poucos segundos. Faino grazas ao deseño dunha ferramenta que obtén datos precisos sobre a superficie forestal para despois procesalos e ofrecer valiosa información aos xestores do monte. Saber canta madeira ten na súa superficie forestal e que valor de mercado pode acadar. Pretende ser precisamente eso, que hai alta tecnoloxía, como é a parte dos drones, a parte de inteligencia artificial, dos algoritmos, e pretende ser que dunha maneira sinxela lles aporte información que antes requerirían moito tempo para poder explotala. Na actualidade o proxecto está en fase de proba e control de calidade, con comparativas entre as medicións de Xestal e as realizadas manualmente. O dron xa obtivo mostras dunhas 200 parcelas de montes de piñeiro e eucalipto. Bueno, como vedes, é un bo cacharro, así que ten unha envergadura de aproximadamente uns 3 metros. De feito, se recordades a parte de normativa, se voáramos sobre persoas, pois estaríamos na categoría certificada, vale? Inda que non é objetivo voar sobre personas, pero sí, polo tipo de operación, estamos na categoría específica. Por que? Pois porque este dron está diseñado para facer operacións veo veloz, máis alá da vista do propio piloto. Non sei se estáis familiarizados con este tipo de drons, pero, bueno, se non explico brevemente. Probablemente os que vimos hasta ahora, que son os multicópteros, que son como pequenos helicópteros, é o máis habitual. Ese tipo de drons teñen un funcionamento similar a un helicóptero, sustentanse cos motores que empuxan como funciona un helicóptero. Neste caso, vedes que se parece máis a un avión, ten unha hélice trasera que é a que empuxa hacia adiante e unha vez que está no aire planea. Isto permítelle ser moito máis eficiente en termos de enerxía, pode voar máis rápido, pode voar durante máis tempo, co cal pode cubrir unha área moito máis extensa. Pero ten unha peculiaridade, vedes que non ten tren de aterrizaxe, porque ten outros 4 rotores, un en cada esquina, que permite, o que explicábamos no vídeo, que permite despegar e aterrizar en vertical. Denomínanse VTOL, polas siglas en inglés, Vertical Takeoff and Landing.
Estes equipos o que dan é máis flexibilidade, non? É dicir, teño o voo das dúas partes. Se levamos unha plataforma tipo avión con tren de aterrizaxe a un monte e queremos facer unha inspección, vai ser moi difícil que encontremos unha pista onde poder aterrizar ou despegar, non? Deste modo, pois nos chegamos, na mesma pista forestal onde estemos, podemos despegar desde ela, unha vez que levanta, temos o plan de voo programado, perdemos a vista, pero vamos seguindo o voo pola telemetría e volve á mesma ubicación, o que nos permite este tipo de ferramentas. Un dron como os que víamos antes podería ter unha autonomía aproximadamente de uns 15-20 minutos, con este podemos superar a hora. Daquela, pois, unha xornada de traballo, podemos capturar moita información. Galicia igual non é o escenario idóneo polas nosas masas forestais, pero, bueno, sí que é certo que temos montes moi grandes e para poder cubrir estas áreas cun dron de outro estilo, pois teríamos que facer moitos despegues e aterrizaxes cambiando batería para poder conseguir ter autonomía. Ese respecto á parte de plataforma dron foi a innovación máis grande na que traballamos neste proxecto. Por outro lado, pois, como vistes, o obxectivo era poder obter información de ámbito forestal. Neste caso, unha cámara visible non nos permite obter a información que queremos. Unha cámara multiespectral sí que nos pode dar información respecto a enfermidades que poida ter a masa forestal, ou si tamén calcular algúns índices vegetativos da mesma masa, pero se queremos facer un conteo individual, unha clasificación de especies, ou incluso poder inventariar e saber canta madeira hai nun monte, hai outras tecnoloxías que se adaptan máis a eses requisitos. En concreto, nós aquí empregamos LIDAR. LIDAR é un escáner láser que lanza pulsos e cos rebotes nos permite facer unha nube de puntos que non é máis que, como vedes aí, unha foto en 3 dimensión do monte. Nós traballamos neste proxecto ca metodoloxía que tiña implantada neste caso CERNA, que son parcelas circulares para análise estadístico, parcelas circulares de 15 metros, e aí tedes unha dela. Unha parcela na que vedes como se diferencia perfectamente cada unha dos árbores, o seu tronco, e podemos facer calquer tipo de estimación. Outro exemplo que me gustaría falar é Smarton. Smarton é un proxecto onde desenvolvemos unha plataforma de xestión integral para o cultivo do tomate. Este proxecto levouse a cabo dentro dun grupo operativo supraautonómico financiado polo Ministerio de Agricultura. Traballamos entidades que vedes aí, Soltel, que foi a empresa que liderou, unha empresa de software andaluza, Amblin, que é unha enxeñería agraria de Extremadura, Acopaix, unha cooperativa agraria extremeña, CETAEX, un centro tecnolóxico como nós, pero de ámbito agroalimentario tamén de Extremadura. De Galicia estábamos nós, máis Carto Galicia, que é unha empresa un operador de drons, e outra cooperativa máis agroalimentaria. Vou vos deixar tamén con un vídeo resumen do proxecto e despois vou incidir na parte que desenvolvemos nós, tamén tecnoloxía moi orientada hacia onde iba a tecnoloxía, hacia onde iba a normativa xa naquel momento. Un día nos preguntamos qué sucedería si pusiéramos la tecnología al servicio de nuestras plantaciones de tomate con el fin de tener un control eficiente de nuestros cultivos y así ayudar a técnicos y agricultores en su labor. Ese día germinó Smartom. Smartom es un grupo operativo supraautonómico formado por empresas agrícolas y tecnológicas que han unido sus fuerzas para crear una plataforma de gestión integral para el cultivo de tomate. El objetivo del proyecto es optimizar el uso de agroquímicos y agua en el cultivo de tomate de industria, operando sobre diferentes procesos como el estado sanitario, el riego, la fertilización y la recolección, basándose en el punto de maduración óptimo. Todo ello se gestionará mediante una plataforma que ayude a tomar decisiones en los procesos clave. Pero antes es necesario obtener toda la información de la planta y la tierra, y es aquí donde se han empleado las distintas tecnologías específicas, tales como imágenes hiperespectrales realizadas en el suelo y el cultivo que sirven para conocer el estado nutricional de la plantación. Estas imágenes son procesadas de manera automática para la observación de todos los compuestos químicos. Análisis en laboratorio de tierra, hoja y fruto. Recogidas las muestras, se envían al laboratorio para realizar un proceso completo de análisis químico y calibrar el procesamiento de las imágenes hiperespectrales.
Una red de sensores que nos permiten conocer en todo momento y en tiempo real las condiciones del suelo y las variables climatológicas. Imágenes aéreas multiespectrales y térmicas. Mediante el vuelo de drones capacitados para cargar cámaras específicas para la toma de estas imágenes, se realizan vuelos automatizados de forma periódica. Un hangar autónomo para poder realizar vuelos de forma desatendida y automatizada en campo. Observaciones de campo. Los agricultores y técnicos del proyecto realizan una supervisión y observación del campo y las acciones realizadas sobre él para llevar el control de las acciones. Toda esta información es enviada y procesada en una plataforma informática. La información es representada a través de cuadros de mando claros y concisos, con los cuales los técnicos y agricultores pueden conocer el estado de las plantaciones de forma rápida y sencilla, pudiendo ser alertados de cualquier anomalía que suceda. SmartOn es una herramienta diseñada para facilitar la gestión de las explotaciones, ayudando a técnicos y productores en la toma de decisiones. Esta convocatoria de ayudas es cofinanciada al 80% por el Fondo Europeo Agrícola de Desarrollo Rural, FEADER. Bueno, como vestes no proxecto, traballamos en moitas liñas, pero dentro do Instituto centrámonos nunha, que era o desenvolvemento dun hangar robotizado, un hangar para drones. Nese vídeo non se viu moito, porque foi un vídeo onde estábamos finalizando o desenvolvemento, e agora vos mostro máis información, incluso un vídeo de como funciona o hangar. Vale, un hangar para que? Imagino que igual vos estaredes preguntando, non? Eu xa, cando falei da normativa, a primeira vez que apareceu a palabra autónomo, insistín, non? Eu penso que unha das, de feito, ao final xa vos lo recordarei, para min é unha das claves da evolución desta tecnoloxía. Traballar hacia solucións que sexan totalmente autónomas. Neste sentido, en aplicacións donde a captura de datos ou a operación que realiza o dron sexa repetitiva e se realice cunha frecuencia determinada, podemos evitar ter que desplazar personal e ter o equipamento fixo nesa instalación, que pode ser, neste caso, como era unha plantación de tomate, e ter un hangar donde un dron poida sair, realizar a súa misión e retornar para resguardarse, cargar baterías e descargar datos. Con esa idea é onde xurde o produto que denominamos Drone Safe Box. É unha tecnoloxía que desenvolvemos 100% desde o Instituto para facilitar calquer tipo de implantación de solución de operación con drones que fose autónoma ou controlada de forma remota. É dicir, non só é para operacións que se fagan, que o dron ten programado, como ten a romba na casa, non? Sempre poño o mesmo exemplo, como que sala a súa hora e fa tal. Bueno, aquí pode facer eso, con operacións que estén precargadas, ou pode estar pilotado desde unha central en calquer parte do mundo. Está basado no concepto que se denomina Drone in a Box. E o que facemos é monitorizar unha grandísima cantidade de parámetros, incluso condicións medioambientais, meteorolóxicas, que nos permiten facer o seu control desde unha app Android ou desde unha plataforma web. Está composto por esas tres partes que vedes aí, o que é o dron, que é un dron normal que despega e aterriza en vertical, que pode levar unha carga de pago para a misión concreta que pode realizar. Carga de pago sería unha cámara multiespectral, por exemplo, en ámbito agrario sería o máis habitual, onde que podría ser tamén o líder que comentábamos antes. O sistema de comunicación é un BMS, que é un Battery Management System, un sistema de xestión de batería, posto que ao non haber piloto, que é o que típicamente fai esta xestión entre operación e operación, necesitamos automatizala. Despois está o hangar, é dicir, un sistema onde pode chegar o dron, que se posicione milimétricamente, que o albergue, que lle cargue baterías e que sirva tamén para descargar información. É un software para xestionalo, por suposto, tentamos ter unha ferramenta que permita facer o comando control do dron, a xestión das operacións que leva realizadas, das que vai realizar a futuro, toda a xestión. Vale, este é o noso desarrollo. Como vedes, é un cubo, un metro de arista, un metro cúbico aproximadamente. Agora mesmo está cas tapas desplegadas e a plataforma de aterrizaxe elevada, que eses círculos como se fose con unha forma de diana. O dron aterriza sobre esa diana, baixa e cerra a plataforma. Describo cada unha destas partes, vale? Por un lado, un sistema de posicionamento robótico. A realidade é que os drones a día de hoxe xa poden, ou estas operacións que vemos por aí xa realizan totalmente autónomas, é dicir, o piloto define o plan de voo
que pode ser sobre unha parcela un serpentín para ir captando información sobre toda esta, realiza a operación e retorna ao mesmo punto. Unha vez que ya cargas, a operación despegue, captura de datos e aterrizaxe, o dron faino por si mismo. Sí que é verdade que non ten capacidade ou non ten precisión suficiente como para poder aterrizar nun metro cuadrado. Pensade que utiliza para posicionarse o GPS e a precisión deste é de uns poucos metros, non? Co cal, que atinase dentro deste metro cuadrado que temos de aterrizaxe, sería un pouco lotería, non? Penso que máis da mitad das veces acabaría fora. Somos capaces de aterrizar dentro, agora vos direi como, pero, ainda así, necesitamos un sistema robótico que despois nos centre xa cunha precisión milimétrica para despois poder albergar e tamén para poder facer a carga mediante contactos eléctricos. O aterrizaxe facémolo mediante visión artificial, é dicir, o dron sitúase a 10 metros na vertical GPS onde está ubicada o hangar e a partir de aí o GPS desactiva e mediante unha cámara cenital empeza a navegar basado en visión. Por iso, esa forma de diana non é unha coincidencia. Desenvolvemos un algoritmo de visión artificial do cal solicitamos a patente que permite recoñecer ese patrón e centrar o dron para aterrizar con a precisión de centímetros. A xestión de batería é unha das partes máis importantes que desenvolve un piloto. Se neste caso non temos un piloto, temos que sustituíla. Desenvolvimos un sistema, o sistema BMS, que permite facer a carga da batería e tamén comprobar os ciclos de carga e descarga e a vida útil que lle queda a mesma. O sistema de comando e control é unha aplicación que permite facer este comando e que xa contempla a futura integración con UTM e envío da telemetría do dron. E por último un enlace de vídeo, que neste caso igual non é tan interesante, pero unha das principais aplicacións que contemplamos para este sistema é a vigilancia. Pensade en vigilancia perimetral, a típica ronda que ten que facer un guardia de seguridade, pois poderíase sustituir por sistemas como este. Ben, poñemos un vídeo moi rapidiño para que vexades como funciona, porque no outro a verdade é que non se vía. Espero que vos gustara. A verdad que é un desenvolvemento do que estamos moi orgullosos. Hai moi poucos sistemas como este en todo o mundo. En feito, en España non hai ningún sistema igual. A verdad que é unha aposta desde o centro que estamos empuxando moi forte para transferila ao mercado. A verdade é que a día de hoxe xa como veades, en Europa xa se contemplan este tipo de operacións, as autónomas. Estaría dentro, como vos decía, da categoría da específica. Ten moitas aplicacións.
por buscar, por insistir no que vos decía antes, calquera aplicación que pensedes, que se realiza de forma repetitiva e de forma recurrente, ten cabida este tipo de sistemas, non? Depois habrá que ver a súa viabilidade económica, non? É dicir, vale a pena invertir nun sistema como estes ou é máis rentable enviar un piloto todos os días a facer a operación? Bueno, hai que ver. Casos fora do ámbito agroforestal, que aí listamos algún e agora comentamos, pois, como comentábamos, desde principalmente vigilancia e inspección. Vigilancia, como vos comentaba, vigilancia perimetral, inspección de calquer tipo de industria, chegar nos intereses, por exemplo, de industrias fotovoltaicas, seguimento de construción, seguimento de obra. Pensade que nas licitacións ou nos pliegos das obras xa se solicita seguimento fotogramétrico da obra e as obras en alturas empréganse drones, non? Entón, dispoñer dun equipo como este nunha esquina ali na obra e que todos os días ás 8 da tarde saia o dron automático a facelo ao seu plan de voo e envíe os datos ao promotor da obra, pois sería unha boa solución, non? En ámbito agrario destaco estos, en ámbito agrario agroforestal. Por un lado, a teledetección. En principio, eu entendo que non necesitamos unha frecuencia de teledetección tan importante. Os exemplos que vos poñía a día de hoxe, en viñedo, en viticultura, os que coñezo eu empregan 2-3 veces como moito ao longo de todo o ciclo de cultivo, todo o ciclo anual, 2 ou 3 capturas de datos, non? Co cal, ter un sistema como este non sería rentable. No caso do tomate, que foi no proxecto onde desenvolvemos, sí que é verdad que durante os 4 meses, non estou confundido, os 4 meses do ciclo, capturábase moita información. É certo que era dentro dun proxecto experimental, habría que ver realmente se despois é rentable, non? Pero se temos unha frecuencia máis grande, ainda que sexa nun período de poucos meses, podría ter sentido, non? Para que? Pois cálculo de índices vegetativos, control de madurez, xestión do riego, xestión dos fertilizantes ou inventario. Ademais, serviría tamén para albergar un dron que non só servise para detectar, senón para facer algún tipo de aplicación. Despois veremos outro vídeo onde vemos drones que permiten facer aplicacións. De que tipo? Pois de aplicacións de sembrado ou aplicacións de fumigación, de fertilización ou incluso de riego. Estas aplicacións, están un poquinho no limbo, non? Realmente, depende como viras a normativa, ata agora non se permitían. Pero, as de fumigación e fertilización, a min constame que fai moito tempo que se levan a cabo, vale? Pero, agora mesmo sí que non hai dúbidas. Tal como está a nova regulación, sí que se permiten facer. E, por último, unha aplicación moi importante, aí sí que temos moita demanda, é para a vigilancia de incendios, moi importantes para o sector forestal. Aquí, ese tipo de sistemas nos permitiría facer inspeccións periódicas en puntos de alto riesgo incendiario. A verdade é que tamén é unha ferramenta disuasoria, por suposto, e tamén xa nos abre a posibilidade de non só facer inspeccións periódicas, que é o típico caso de uso que se nos podría ocurrir, senón tamén poder facer inspeccións a demanda. E aí, claro, en calquer ámbito de emerxencia é onde temos estas solicitudes. No incendio podría ser un deles, non? O dispoñer dun dron nun punto estratégico que o poida lanzar en calquer momento sin ter que desplazar personal, é un valor engadido moi grande, non? Isto, en incendios ou calquer tipo de emerxencia, como pode ser salvamento marítimo, en zonas complexas, ten un valor engadido moi grande. Vale, queremos mostrar agora, xa por finalizar os casos de éxito, dous vídeos de aplicacións que xorden ca nova normativa. Un é precisamente dun equipo que é un dron dun equipo concreto, que é o Agras T20, do principal fabricante de drones do mundo, que é DJI. É un dron aplicador, sirve, como comentaba, para sembra, fumigación, fertilización, etc. Que é verdade que se está usando xa, pero que eu penso que as posibilidades deste equipo son moitas e moi importantes. This is the DJI Agras T20, which carries 20 liters of load and cover 12 hectares per hour efficiently. The 4-channel independent flow control allows more even application.
while the intelligent relief valves results in more convenient air removal. The omnidirectional digital radar provides 360 degrees 3D scene reconstruction, empowers the aircraft to avoid obstacles autonomously, even in poor visibility, guarantees safe operation both day and night. The new programmable controller is equipped with RTK module for centimeter-level flight planning. Simply press one button to have the drone take off and perform its job autonomously. Equipped with a new spreading system, T20 can deliver uniform spreading of seeds, fertilizer, and other solid materials at a rate up to 10 kilograms per minute. The rating of IP67 makes the whole aircraft washable. The foldable design makes the T20 even more portable. By using the P4 multispectral to gather precise plant-level data, T20 can apply the selectively spraying solution based on crop growth to save water and reducing the pesticide dosage. With the help of Phantom 4 RTK and DJI Terra, users can apply 3D flight path for more efficient planning. T20 is capable of flying precisely along flight path on multiple application scenarios. To target fruit trees distributed on contour lines, users can choose free flight path to save battery power. The continuous spraying function allows T20 to perform better on mountainous terrain, keeping flight safety and saving you effort. This is the powerful and precise Agras T20, pushing the boundaries of crop spraying and bringing up more possibilities for the future of agriculture. Bueno, é un equipo, eu penso que moi potente, con moitas posibilidades. En Galicia constame que xa leva tempo utilizando os equipos deste estilo para fumigación de ultrabaixo volumen, por exemplo, en plagas específicas de algunhas árbores, moito, por exemplo, en árbores ornamentais en cidades. Bueno, xa como digo, aplicacións podría ter moitísima, habría que ver sempre, que digo, o rendemento frente á maquinaria que temos a día de hoxe. Si que en cultivos frutícolas tamén se aplica, en extensivo eu entendo que non teria sentido, non? Pero bueno, aí vistes que era unha das opcións, xa a valorar polo técnico en calquer caso. E por último, algo que entendo que queda bastante máis lonxe, pero nunca hai que perdelo de vista, sempre pode haber aplicacións. De feito, aquí vai haber unha delas, non? Os drons de carga, non? Os drons de carga son os drons que se utilizan tanto para o transporte de persoas como de grandes volúmenes. De feito, este equipo, o Volodrone, é un equipo dunha empresa que se chama Volocopter, unha das pioneiras en taxis aéreos, que evolucionou a súa plataforma hacia carga. Neste vídeo mostran moitas aplicacións, e unha de ámbito agrario. Al principio eu tamén cando vin dixen, bueno, non lle vexo moito sentido, pero despois do vídeo enseñareivos quen está detrás, quen é o colaborador que ten Volocopter para desenvolver esa solución. Innovative, bold, dynamic. Since 2011, we have been pioneering mobility of the future with our manned and fully electric vertical takeoff and landing air taxis. Now, we have expanded our capabilities in the sky with an unmanned heavy lift drone, suitable for various industries. Over the years, we received more and more requests from diverse customer groups for a cargo variant of the Volocopter. As a result, in 2018, we launched a utility drone project as a largely independent activity within Volocopter. With the Volodrone, we're introducing a new unmanned product based on our original platform and expanding our leading position in sustainable and fully electric VTOLs to a host of new applications. Introducing the Volodrone by Volocopter, a drone which is ushering in a new era of urban and rural flight and offers unlimited potential. Progressive, efficient and fully electric, the Volodrone is the first aircraft of its kind that brings a new standard to the third dimension of sustainable transport. The Volodrone works with different equipment, such as box, sling, sprayer, or even customized gear. And,
At a maximum distance of 40 kilometers, it's capable of carrying an unprecedented payload of up to 200 kilograms at a time. This makes its potential to cover a wide range of applications almost limitless. Agriculture. The Volodrone increases productivity in the areas of plant protection, seed sowing, frost control, and more. Logistics. From retail to time-critical medical or spare part deliveries, the Volodrone will get the package delivered safely, securely, and on time. Infrastructure. For construction, maintenance, and site planning, the Volodrone can assist in daily operations. The Volodrone is advancing mobility and will push the limits of what's possible for businesses around the world. Just imagine what the Volodrone can do for you. Bueno, imagino que vistes o dron, a aplicación de agricultura de fumigación. Teño que reconocer que me costaría ver na Ribeira Sacra fumigando, vale? Pero se vos digo que o socio que ten Volocopter para desenvolver esta solución é un dos principais fabricantes de maquinaria agrícola do mundo, creeríasme. Sabedes quen é? John Deere. John Deere. Pois se John Deere aposta por este tipo de sistemas será porque algún tipo de aplicación lle verán, non? Pode ser que sexa o futuro, quizáis non na Ribeira Sacra, pero igual en outras zonas máis grandes pode ter cabida este tipo de sistemas. Bueno, para cerrar xa a miña parte, gustaríame... A mí sempre me gusta cerrar, sempre que teño unha ponencia, resumindo as ideas que me gusta que podas levar para casa. Non levo máis dunha hora falando, dixen tantas cousas que bueno, xa entendo que se quedastes con un 10% xa é bastante. Así que gustame resumir ao final e reforzar ese mensaxe. Entón, vou simplemente dar 3 ideas claves, vale? Por un lado, insistí bastante durante a presentación, pero a clave é o éxito para calquer tipo de robots, sexan aéreos, sexan terrestres, que poidan implantarse a un nivel masivo, e que as operacións sexan autónomas, e que sexan capaces de facer unha función por sí mesmos. Está claro que van requerir mantimento, que van requerer algún tipo de intervención humana, pero seguro que conocedes este equipo ou similares, non lle quero facer publicidade a marca. Eu teño un equipo como este, é unha maravilla. Se tuvera que estar eu ali sentado pilotando, de que fose ali de forma remota, non tería o mismo éxito, estamos todos seguros, non? Cumple unha función moi clara, que é ter a erva cortada e a fai a perfección. Un dron ten que facer o mesmo, cumplir unha misión con obxectivo e facelo de forma autónoma para ter éxito e para que supoña un retorno sobre esa inversión. Por último, inda que eu sou un defensor dos drones, por suposto, é o meu traballo, son a miña línea de investigación, tamén estou en contra de meter drones para todo, non? Que hai momentos que parece que os drones son unha solución para todo, sobre todo nos proxectos de investigación, donde, bueno, claro, dan un plus de innovación, pero non penso que sexa solucións ou tecnoloxía que haya que meter a calzador en calquera aplicación. De feito, eu sempre usaba, para comentar isto, sempre usaba a imaxen que vedes aí arriba a vosa esquerda, que é unha imaxen da peli de Regreso ao Futuro 2, de 1989, donde se vía unha escena dun dron, ou que se similaba a un dron, non? De feito, que vedes nun círculo, é un dron moi parecido que hai na actualidade, e estaba paseando un can. Eu sempre o poñía como exemplo de, oye, para todo non, para isto non fai falta, non? Bueno, estamos vivindo épocas difíciles, o confinamento pois dá moito que traballar a cabeza, o ano pasado vimos esta mesma imaxe, a que vedes aquí, está unha imaxe real, dun chipriota que lle pareceu boa idea pasear o seu can pois para non sair da casa, non? É verdad que é unha situación excepcional, esta persoa pois entendo que quizás por medo a contaxios non, prefería quedar na casa e o can había que pasealo e optou por esta solución, non? Pero eu personalmente non lle vexo moito futuro. E por último, bueno, esta imaxe todos sabedes onde é, estou convencido, eu tuve a sorte de algúns dos proxectos que traballei en viticultura de precisión foron na Ribeira Sacra, un lugar espectacular,
E sempre, dende que traballei ali, me chamou a atención este sistema, non? Este sistema, que é un dron terrestre pilotado de forma remota, vale? É un sistema que un vagón que vai montado nunhas guías e con mando a distancia e un cabestrante podían subir e baixar. Por que vos poño esta imaxe? Bueno, pues, seguramente naquel momento, non sei canto tempo levan con este sistema, imagino que moitísimos anos, non sei quen inventou, quen foi o primeiro, pero bueno, seguro que o trataron de tolo, ou de iluminado, ou similar, non? Pero me quedo cunha frase para pechar, que utilizaban no vídeo de Emilio Moro, é que a innovación de hoxe é a tradición de mañá. Moitas gracias. Calquer dúbida... Abrimos a ronda de preguntas. Yo soy voy a formular tres preguntas. Primero te pregunto una, si puedo. Por ejemplo, pasando un poco al tema que puede ser ganadería extensiva, montaña, por ejemplo, a día de hoy, la situación actual en la que está y ciertas dinámicas con ciertas especies energéticas, cada día se reclama más cierto pastoreo con perros, con presencia de perros. Entonces yo me pregunto que de cara al futuro, y reduciendo un poco los gastos y inversiones, si existiría o tendría sentido un pastoreo con drones o hay algún sistema que controle ya esas redes, es decir, que vaya un GPS instalado a esas redes y ese dron vaya, pues, digamos, todo el día controlando con ellas y haciendo la labor que haría en teoría un perro o un pastor para que no estén tan pendientes a día de hoy. Mira, non sei se a verdade é que non puxen ningún exemplo de gandería, tens que disculpar, pero sí que a aplicación, non sei se é pastoreo exactamente, aí xa entonces me escapar un pouquiño, pero sí para control e inventario de cabezas de gando. Sí que eu traballei nunha proposta, era en Sudamérica, non recordo o país, que foi en Brasil, empregando tecnología de identificación por radiofrecuencia, é dicir, unha antena pasiva en cada unha das cabezas do gando, e un lector embarcado en dron, é dicir, de modo que estabas nunha área moi extensa onde non tes cobertura de ningún tipo de sistema, e si que co dron podes facer un voo xeorreferenciar, xeoposicionar cada un dos animais, e ademais tamén facer un reconto e saber onde están cada un deles. Este tipo de sistemas incluso podías facer un volcado de información, é dicir, se levan un pequeno acelerómetro e demais, ou similar, podes facer un pequeno análisis de comportamento do animal, é dicir, das últimas horas, con ese tipo de sistemas podes saber se ten alguna patoloxía, se están en celo, basicamente son análisis basados no movimento. Non sei se eso podría ser unha solución. Sí, claro, yo comentaba más que nada, debido a ciertas proyecciones que está habiendo a día de hoy, pues claro, si un dron, por ejemplo, hiciese, digamos, la labor de ese perro pastor, que un GPS que llevase las cabezas de ganado, si existiría esa posibilidad de hacer esa nueva investigación científica o de planificar eso, de manera que ese dron fuese volando a las de ellas y pudiera orientar posibles depredadores con algunos sistemas, ya que no es posible ciertos controles y orientar. Aí o tema do orientar xa me escapa. Eu podo dicir que, bueno, non son gandeiro, pero teño cabalos, volvo a insistir que a miña parte máis rural, teño voado cerca deles e, bueno, non lles gusta moito, botan a correr, entonces non sei como se comportarían. Nós, por exemplo, no plantexamento que fixemos, o voo era bastante alto para non interferir nos animais, entonces algún sistema de ahuyentar sin que interferise no gando non o sei, a verdade, aí xa me xen as dúdas porque descoñezo esa parte de tecnoloxía. Sí que no que é máis inventariado a identificación, traballei tamén nunha proposta para medio rural, un proxecto que non se levou a cabo finalmente, pero sí que elaboramos a proposta para facer inventario de outro tipo de especies, no que non temos, porque o plantexamento que estaba facendo eu era, pois, o teu gando, telo identificado cunha antena pasiva, que ademais son elementos baratos, porque se te vas sucios de GPS e demais, xa pode encarecer a unidade que leva cada
cada animal. Estes son etiquetas moi sinxelas, como as que leva as prendas de roupa, vale? Pero con maior alcance. Pois o plantexamento que fixéramos nós era para outro tipo de animais, como son os xabareins, ou incluso agora mesmo penso que sería de interese, polo menos a mí tamén me preocupa bastante polos meus animais, polo lobo, e polo menos para ter as comunidades identificadas, en que zonas están, saber o número de individuos que hai, etc. Vale, o noso plantexamento estaba basado con termografía, o uso de inteligencia artificial para, en base a termografía, poder identificar individuos de especies concretas. Vale, eso penso que sí que podría ser moi interesante. Sí, para censos e todo eso. Para censos, exactamente. Claro, me pregunté un pouco en base a eso. Despois de para ahuyentar, pois, se hai, por exemplo, se houvese un elemento ahuyentador, non sei, pois, os típicos que emiten unha frecuencia concreta que igual as vacas non lles molesta e o lobo sí, pois sí, poderías embarcar no dron. De feito, existen drones con altavoces e demais para emerxencias. Neste caso podría ser o mesmo. E incluso se detectas o animal, pois podes ter, en vez de pastoreo co can, como indicas, pois podes ter, se me ocurre, un equipo como que presentei eu, ese hangar, que o tes ali, e sal de forma periódica a facer unha inspección e activar ese ahuyentador, non? Pero xa che digo, descoñezo tamén o tema dos ahuyentadores, pero habendo ese equipo, pois podría ser totalmente viable. A raíz de eso, como se me ocurrió, pode ser interesante, viendo cómo está cambiando la normativa. Luego, la segunda pregunta, comentabas de que no se podían grabar las partes zonas privadas. Mi pregunta es si es grabar o es solo volar. O sea, tú puedes volar una propiedad privada. Volar por encima. Podes voar por riba dunha propiedade privada, sí. Mientras no estés grabando, puedes volar. Exactamente. Vale. Y la tercera y luego... Sí, porque, perdona, bueno, hai temas legales que se me escapan, vale? Pero que hai en certos países onde, digamos, que se este meu terreno, de aquí para arriba todo é meu, aquí non, o espacio aéreo non se considera espacio privado, entonces eu estou sobrevoando, de feito, pues, a miña casa está pues, próxima ao CTR da Coruña e sobrevoan outro tipo de aeronaves, non as tripuladas. Pois este é o mismo caso. Y la tercera y la última, que es sobre el tema que comentaste de fumigar y aplicar productos fitosanitarios. Por ejemplo, en Galicia que hay bastantes problemas con diversas plagas, tema oliveros, que se podrían aplicar distintos productos bien naturales o de otros Galicia. En el año 2009 la Comisión Europea sacó una ley que luego ratifica en 2012 un Real Decreto que prohíbe los vuelos aéreos, o sea, los vuelos aéreos no nos permite, salvo unas concesiones para realizar esos aportes fitosanitarios, salvo unas concesiones que tú solicites al Ministerio, que sería el MITEC. Entonces, pregunto si en esos vuelos aéreos están solo incluidos vía helicópteros, vía hidroaviones, o si se podrían hacer esas aplicaciones de productos fitosanitarios con drones, porque eso sí que sería importante para tratar ciertas más. Na parte de fitos, inda que bueno, algo sí que sei, pero normalmente de baixo volumen, hasta onde teño entendido, aí o problema o que hai, onde está a barrera, é que a fumigación aérea en Europa está prohibida. Vai dicir, o típico avión enorme que vai como en Estados Unidos, aquí non se permite. Pero sí a fumigación que denominan de ultra baixo volumen, que é a que se fai cos drones. Vale. Entón, nese sentido, sí que se pode aplicar. Ao final, o dron, o Agras que vos ensinaba, pois, no que é a parte de fumigación é moi parecido á típica mochila, pero simplemente que vai voando, non? É dicir, ten moi pouco fluxo de produto e levaba pois, uns 20 litros aproximadamente, non? Entón, non se diferencia tanto deso. O máis grande que falamos teo do Volocopter con John Deere, bueno, eso non sei se será legal en Europa, verdad? O outro sí que se contempla e podese facer. Eu penso que xa incluso antes desta última normativa. Non sei moi ben como tipo de permisos, entendo que tens que ter o doble permiso de fito especial, permiso de piloto especial, pero sí que se pode facer. Claro, es que es interesante porque a veces para tratar algunas masas, a lo mejor para aplicar ciertos productos o ciertos controles lógicos, simplemente tienes que montar andamios o subirte por cuadras arriba. Claro, aí se dicía, que de feito en cidades vinos a aplicar en, pois, non sei como se chama a plaga a que afecta as palmeras, non? Pero aos árboles ornamentais aplícana moitas veces con algún tipo de plataforma elevadora ou senón cos propios drones.
é unha moi boa aplicación. Despois no tema do boníteros, tamén che digo, a parte forestal e biolóxica escapas, pero bueno, aí a forma de loita é con loita biolóxica, non? Exactamente. Pois aí tamén traballei, preciso nunha proposta para o medio rural, ca xente de Cerna, porque as bolsas cos ovos, claro, colócanse nas partes baixas por sencillez, pero se os puderamos colocar na parte superior, vas ter un porcentaxe de eclosión maior. Se somos capaces de liberalas dentro dun dron, é dicir, un dron grande como o que vos plantexei, que pois fose liberando unha bolsiña por hectárea, con un sistema tipo paracaídas, que xa tamén con uns ganchos que permitise colgarse nas copas, nas ramas das copas máis altas, non? Esta proposta fixemos xa medio rural, e penso que melloraría a loita biolóxica nese sentido. Entón, bueno, eu sempre animo a darlle voltas á imaginación, porque, como vos digo, eu no sector forestal non é o que... Bueno, non teño formación, pero sí que, pois, por familia, na miña familia, o meu pai ten un aserradero de madeira, leva toda a vida facendo inventario, e inventario, pois, como se facía antes, non? Ca libreta e o boli e paseando o monte, non? E de aí, por exemplo, pois, xurde o proxecto Xestal, e iniciativas como esta que che comento, pois, tamén son inquietudes que sempre tuve por ver como poder mellorar, pois, unha industria que é tan importante para Galicia, non? Como é a forestal ou a agraria. Entón, aí eu penso que sempre combinando as dúas partes, non? O coñecemento tecnolóxico co que tedes vos, os que estades en campo, coñecedes o problema, pois... Claro, es que eso sería bastante interesante porque a día de hoy lo tratan, como dijiste, con el ANAF, y hay gente que también está aplicando ciertos insecticidas como una nitril, que eso también influye en el control biológico porque se termina matando, no tiene mucho sentido, pero sí comentábamos algunos días en la universidad que tendría sentido aplicar los antiquintilizantes, pero los antiquintilizantes no los puedes aplicar desde abajo porque nunca llegarían arriba, entonces con un dron muy grande... Claro, nese caso, hai moitos casos de aplicación de fitos que pues, ten sentido frente ao que hai ao día de hoxe, non? Eu decía, incluso para decía que teño cabalos, teño sapasto normalmente, na finca sempre lle botas algo para a mala erva, para as lavazas e demais, utilizas mochila, acabas cansado, non? Ou senón co tractor. Claro, por defecto profesional, dixen, oye, cun agras, non, tal, son equipos caros, non me podía permitir, non? Pero dicía, joder, se meto un dron como este, meto o plan de voo, estou aquí no xardín, na finca do lado, vexe como fai a aplicación, non? Bueno, é o que falamos antes, tecnoloxía, para que? Pois para casos específicos, nese non ten moito sentido, non? Polo menos no meu, pero en masas forestais, sí, polo que dis, como chegas ali arriba? O sea, se é só un árbol, se son árboles máis pequenos, son frutales pequenos, igual sí que chegas dentro abaixo, pero se tens que aplicar en eucalipto, é imposible, encima de ser unha masa moi pechada, tens que ir dentro arriba, e aí eu penso que é o elemento idóneo. Vale, muchas gracias. A ti. Gracias. ¿Alguna pregunta máis? Temos unha en YouTube, pregunta David Blanco, gustaríamos saber se dentro do Instituto Tecnolóxico de Galicia ou outro organismo en Galicia se está investigando nos tratamentos aéreos con drones en combinación con técnicas de teledetección. Comenta que as aplicacións aéreas con fitosanitarios están restringidas, non prohibidas. Vale, nós traballamos na teledetección. Por agora eu non traballei ningún proxecto de aplicación con drones. Sí que me consta que operadores de drones galegos utilizaron este tipo de sistemas. De feito, Aeromedia, que comenté antes, que é unha das empresas de referencia que nós traballamos, utilizaron este tipo de sistemas en aplicacións, polo menos en ornamentais, digo, en cidades. Vamos, eu penso, como decía, que é unha aplicación idónea. Respecto á normativa, xa dixen que eu tampouco conozo moi ben, xa dixen que prohibida, eu penso que non, que hai restriccións, de feito ao de ultra baixo volumen, eu penso que é unha das excepcións, pero bueno, aí realmente xa a normativa de fitos desconoce por completo. ¿Alguna pregunta máis? Que marxe de erro hai, por exemplo, cando se está tratando, fumigando un cultivo, por exemplo, con herbicida ou con fertilizante, entonces as coordenadas, pero imagino que haberá un marxe de erro, como se corrixe, por exemplo, estás tratando unha finca para non pasar a do veciño, como deixar o veciño sin tratar.
Vale. Se vistes, na propia descripción do produto comentaba, xa dixen eu que o GPS ten un marxen importante de metros, co cal pasas a leira do veciño facilmente, como ben dís, pero ese sistema emplea un sistema de corrección que se denomina RTK, que permite ter unha precisión sí que xa centimétrica, co cal nese sentido, empleando son estacións, unha estación independiente que colocas na parcela, digamos, como un elemento máis do dron, pero un elemento fixo que permite complementar a sinal GPS para ter unha precisión maior. Ou senón, en técnicas de visión, como exemplo como empleamos nós, tamén se podría facer, pero agora mesmo estes sistemas teñen unha precisión centimétrica. En superficie mínima de cultivo se considera axeitada para que sexa operativo un tratamento, por exemplo, de fumigación con drones? Non che sabería dicir. Aí eu penso que depende moito do cultivo. Se vas a cultivos extensivos, eu penso que as solucións tradicionais son mellores. É dicir, o tractor de toda a vida penso que funciona mellor. Eu creo que son casos específicos, principalmente en frutais ou en producción forestal, donde precisamente pola necesidade de traballar en altura o dron supón unha proposta de valor. Pero bueno, aí xa se me escapa, non che sabería dicir. Eu vino en Galicia aplicado a outros. De feito, vi unha empresa que traballaba no cultivo da pataca, aplicando, non sei se fertilizante ou que aplicaba, que tamén non coñezo, pero aplicaba en cultivo de pataca, aplicaba con dron. Voaba moi baixiño sobre as plantas e penso que aplicando algún tipo de fertilizante. Se é máis rentable que facelo, pois entendo que se fai de outra maneira con tractor, non o sei. A verdade, sí que habría que facer números de tempos de unha, coste hora de tractor, coste hora do dron, e incluso tamén a efectividade da aplicación dunha maneira ou de outra. Que marxe de precios? Marxe de precios? Pois un dron profesional para teledetección pode rondar, penso que os 20 ou 30.000 euros, máis sinxelos dos que se usan en categoría aberta, hai desde xoguetes de poucos euros hasta equipos xa que se utilizan para grabación de vídeo de poucos miles ou incluso incluso por debaixo de 1.000, pero próximos tamén hai equipos. O Agras é un mirar como decía, por interés personal ou de fumigación, e se non recordo mal tamén andaba no orden dos 20 algo mil, inda que despois se lle engades a estación este RTK para ter maior precisión e demais, pois ten uns 30.000 euros facilmente. Bueno, non son equipos baratos, pero sí que eu penso que ofrecen un valor engadido para certas aplicacións. E por último, nas empresas agrarias que están utilizando, que é máis frecuente? Que contraten con unha empresa que ten os drones, tecnoloxía, o uso de todo eso, ou que compren os propios drones? Eu penso que por norma xeral é a primeira opción, é a que ten máis sentido, non? Salvo que estés voando moito, é máis fácil, pois contrato a un operador que xa ten todos os procedimentos de solicitudes con a ESA, xa os ten moi procedimentados e moi regulados, que vai ter os equipos óptimos, despreocúpate da parte de equipamento e demais. Eu penso que é a solución ideal e tamén a máis habitual. Si que é verdade, eu coñezo un caso específico de unha cooperativa importante galega que dentro da cooperativa ten unha empresa de servicios, que é a típica que dá todo tipo de servicios á cooperativa, e un deles é o de teledetección mediante drones. Chamoume a atención que fixesen dese modo. Bueno, entendo que ao final adquirir un equipo con ese importe aproximadamente do que os decía, un dron profesional con cámara multiespectral, uns 20.000 euros aproximadamente, dentro dos servicios que dá esa empresa á cooperativa, pois decidiron incluílo, e un piloto que fará máis cousas, entendo que aparte de eso, non sei, unha decisión, pero a min parece máis correcta, máis lóxica a outra, non? E sobre todo se te vas a equipos moi caros como é o LIDAR, os sensores LIDAR teñen precios moi elevados, en función do número de pulsos que teña o LIDAR, é dicir, a precisión, pois pode andar xa solo o sensor desde os 30 aos 100.000 euros, variando das súas características, co cal rentabilizalo é máis difícil, non? Que se eu contrato a unha empresa que o teña, que o este voando todos os días e sacándolle rendimento, non? Para que me pagan pois un voo ao día, pois, non sei, 4 ou 5 veces ao ano, por exemplo, non lle vou sacar rendimento. Por eso penso que este tipo de inversións é mellor facelas
de outra maneira. Muchas gracias, parabéns por a interesante e ilustrada exposición. Aprendemos moito de drones. Moitas gracias. Ali, non me dé. Quería preguntarche, antes cando pasaban as avionistas a autorrectificación da fotografía, como é a tecnoloxía que utilizan agora mesmo os drones, por exemplo, para o replanteo dunha obra ou a nivel catastral ou dunha edificación? Posiciónanse na vertical dos puntos que queres tomar, saca unha fotografía que se rectifica por programa? Sí, realmente ti defines un área a que sexa, a extensión que queiras, e unha resolución, entón eso vai nos dar a altura que vamos voar, non? En función deso, e o solape que vai entre esas fotos, porque sí que despois se procesan, o que nos fai é un serpentín. Se te fijas, teñemos unha área así definida, e o dron vai facendo unha especie de serpentín, vale? E acaba e retorna. Eso o que é o programa de comando e control do dron, de plan de voo, xenera automáticamente. Vale, decir, con esas características que te lle das, xenera automáticamente. O que vai facendo son fotos en determinados puntos, normalmente son fotos, como dis, cenitais, vai facendo esas fotos, e despois un programa rectifica e fai a ortofoto grande. Defines todo o que che decía, resolución, é dicir, cantos metros por píxel, recibes o solape de entre fotos, e máis, incluso o último que vin nesa liña, por termos de eficiencia, o voo en enjambre, é dicir, os enjambres son drones que voan de forma simultánea, pois imagina que tes unha extensión grande, tes 3 drones, co solape que defines, se van voando de forma simultánea, non tens que facer ese zigzag, non? Senón que faz só unha única pasada, con todos eles, e xa cubres toda esa área. Serían fotos sincronizadas e xeneros de igual modo ortofoto. Se pode preguntar, cal é esa franxa que fai a foto? Cantos metros? Sí. É o que vos decía, depende da resolución. Ti dis, pois, cantos metros quero por cada un dos píxeles, en función deso, pois dache a distancia. Se queres menos resolución, é dicir, se non tens moito interés nunha resolución moi grande, pois con unha simple foto podes cubrir moitos metros. Se queres que cada píxel teña pouquiños metros para ter mellor precisión, pois a foto vai cubrir un ancho máis pequeno. Por iso digo, iso é configurable en función de para que vai ser despois a aplicación. Si que é verdade que en termos de fotogrametría non só se poden facer ese tipo de ortofotos, senón tamén fotogrametrías en 3 dimensións que nos poden permitir estimar pois desde pilas de material, incluso en madeira, pois rolla apilada, ou serrín, ou corteza, ou outro tipo de elementos. En construción, realmente é o que se fai tamén. Ti faz unha fotogrametría ao redor dun edificio, e o que fai tamén é como unha reconstrucción en 3 dimensións, como unha foto en 3 dimensións dese mesmo edificio. Alguna pregunta máis? Non vexo. Bueno, pois, moitísimas gracias, moi interesante. Gracias a vos. Bueno, recordar que